Vamos facer un exercicio de pensar. Veño de dar un paseo pensando e reflexionando, como diría un que era moi amigo meu, reflexionando sobre as miñas reflexións. O contexto é o fanzine Galiza Nación Queer. E as imaxes das que eu falei e que puxen aí un pouco no debate se está correcto ou non está correcto isto. Unha das persoas creadoras deste fanzine, ou algo debe ter con el, vale? Tuitea no seu muro a conto do que eu dixen. Daquela, anotei para analizar o seu tuit e pensar, fun dar unha volta para pensar ben. E di que cando fixeron isto, podíamos xogar a cruzar liñas discursivas cos nosos referentes culturais. Eu aquí subliñei xogar, sí, e nosos. O das liñas discursivas, pareceme en sí bastante discurso, xogar cos nosos referentes. Para crear un discurso propio, que o subliñei, en torno á sexodiversidade. E despois di que agora, no 2025, beatas e curitas, estamos escandalizadas, é dicir, ponnos aí como beatas, como que nos relaciona un pouco coa moral, pero coa moral relixiosa, non coa moral desde ese punto de vista humano, filosófico que eu falo. E daquela ten unha última frase, esta persoa, este discurso é político, que encaixa moi ben na psicopolítica, di os pasos atrás que demos. Isto é psicopolítica, non? Aquí quere tocar a emoción. Ese punto que calquera político querería tocar a túa emoción. Aquela eu penso en que puntos eu podo estar equivocada e en que puntos xogar cos nosos referentes culturais pode ser unha opción válida. Vámolo valorar. É o de crear discurso propio en torno á sexodiversidade. Xogar cos referentes, crear discurso propio. E eu aquí interésame moito a imaxe de Castelao. A miña idea é a seguinte. Usamos agora a imaxe de Castelao, sí? Xogamos con ela, vamos dicir, saindo do armario. Aquí podemos entrar en interpretar esa idea de sempre, non? A persoa homosexual que sae do armario, cruza co independentismo, non? Que di el, veña, Indepe, sae do armario, é dicir, hai unha fusión aí entre o galeguismo, que sí é algo que lle atribuímos a Castelao, e hai esa outra idea da sexodiversidade. Daquela eu aquí meto un dato, vou intentar ser obxectiva ao metelo, é que efectivamente estamos usando o referente, xogando con el desde o punto de que é galeguista, pero Castelao era un home moi católico, moi católico. No seu tempo en París o tipo iba moito á igrexa, porque como era unha cidade onde se vían xa cousas que el entendía eran pecado, estaba sempre como moito nese punto de introspección católica. Aquí Castelao estaría máis cerca das beatas e os curitas, sí? Cada sexodiversidade. Para ser fiéis a personaxe, que non pasa nada, debemos supoñer que seguramente fose un home homófobo e que non é nada malo, era un home do seu tempo.
era católico e punto. Quero dicir, non pasa nada, que isto é outro tema do que non imos falar agora, de coller as personaxes históricas e colocalas no presente, sí, de formar tamén todas esas súas características que, oes, para él sería importante, punto. Non pasa nada. Naciu cando naciu e viviu como cando viviu. E se eu estou equivocada e efectivamente é correcto xogar cos nosos referentes culturais para crear discursos novos e actuais. Poñamos que agora isto está na sociedade, a sexodiversidade está na sociedade. Na sociedade tamén hai un sector de persoas que están a favor de Altri e que defenden a industrialización e que é unha zona onde non hai traballo e que Altri crearía postos de traballo e todo o que ti queiras. Hai xente que pensa isto. Daquela, digamos que os nosos referentes, que son das persoas que vivimos en Galicia, que somos galegas por dereito, non por ser independentistas nin galeguistas, nin falar galego, somoslo por dereito, deciden xogar coa imaxe de Castelao para crear un discurso actual respecto da industrialización. Collen a Castelao e podería dicir, non, que Castelao pois tamén criticaba a pobreza que había no rural galego e, baseándose niso, poden poñerlle un cartel na man, non? Como estes lle poñen unha estreleira ou que sexa, un cartel na man defendendo Altri e defendendo pois que a Galicia rural precisa diñeiro e todo. E ademais podería coller un discurso, este fieino é moi fino, porque eu son moi boa en marketing, podería coller un discurso que existe aí, que tamén entraría na psicopolítica, que é o da irmandade con Portugal, unha irmandade industrial, porque Altri é portuguesa. E aquí chegamos a ese punto onde dicimos se é correcto xogar cos nosos referentes culturais para crear discursos novos, sí? Esas liñas discursivas actuais, poderíamos dicir que o Galiza Nación Queer está ben, está correcto, e temos que daquela decidir se tamén estaría correcto xogar coa imaxe de Castelao para crear unha liña de discurso, así, a favor da industrialización en Galicia. E aí o deixo para pensar. Cando a fenda é ética, e para min é ética, temos que pensar. E para pensar hai que coller as cousas e colocalas aí e dicir se está correcto xogar cos referentes culturais, todos podemos xogar cos referentes culturais, e se aquí chegamos á resposta de que non, daquela entraremos noutro debate, é que che dá dereito a xogar con eses referentes culturais, que é o que te fai como máis propietaria desas imaxes, por exemplo. E se chegamos a que sí, temos outro debate aquí moi bo, se desde o galeguismo se fala da mala saúde da nosa lingua e se fala da mala percepción da nosa cultura e ao mesmo tempo se reivindica poder xogar con esas imaxes, eses referentes e eses símbolos, é isto coherente? E aí temos outra cousa na que pensar.